En tan só 2 días esta imaxe dará paso hasta outra. A Azucreira de Portas prepárase para unha nova edición do Festival Portamérica. Tenemos artistas de Galicia, como siempre. Tenemos fillas de Casandra, Soel, El aire de seres queridos, Grande Amores. También tenemos artistas del resto de España, como Rigoberta, Hombres G, Dani Martín, Amaya, M-Clan. Y también artistas del otro lado del charco, que tenemos a Instituto Mexicano del Sonido, Orquesta Mendoza, Norte, con Meridian. Son algúns dos nomes que dan forma ao cartel que arranca este xoves e se prolongará ata o sábado. Unha ampla e variada proposta musical nun festival que ten outro piar da súa oferta na gastronomía. Este ano o Show Rocking contará con 68 tapas elaboradas por 38 chefs, que suman 22 estrellas Michelin. Cada tapa terá un prezo de 5 euros. Muy pocos festivales gastronómicos o congresos gastronómicos en todo el mundo, pero contados, que tengan el cartel de cocineros que tiene Portamérica. Unha receita de éxito que fará que este ano pasen pola Azucreira ao redor de 20.000 persoas cada unha das xornadas. De feito, o ano pasado o Portamérica reuniu en Portas 65.000 asistentes e xerou un impacto económico estimado de 18 millóns de euros. Hai que pensar que este é un puebliño pequeno, que escasamente somos menos de 3.000 habitantes, para nós son as festas patronales. Todo isto valeulle o recoñecemento do Goberno do Estado como acontecemento excepcional de interese público. A figura entrará en vigor en outubro deste 2026 e estenderase ata o 2029 para potenciar a música iberoamericana, a gastronomía e o proxecto Respira. Ten que ver coa sostenibilidade social, ten que ver con mellorar universalizar a cultura a nivel tamén de prezos, ten que ver con sacar a xente da casa, ten que ver con abandono de pantallas, ten que ver con, intentar preservar para moita poboación temas como saúde mental. O Portamérica conta coa colaboración da Xunta de Galicia e da Deputación de Pontevedra. O festival está integrado na programación concertos do Xacobeo impulsados por Turismo de Galicia e na marca Rías Baixas Fest da Administración Provincial. Lía estes días que había en torno a 1.400 contratacións. Imagínense o que supón. Para eso, xa digo, para un concello como Portas. Chegar a ser internacionais e manter eso. Eso creo que é algo que buscamos para Galicia, para o Xacobeo e a Galicia calidade. O festival contempla tamén medidas ambientais e sociais. É o caso da plantación de máis de 8.000 árbores nos montes da contorna para compensar a pegada de carbono ou iniciativas en materia de accesibilidade e inclusión, como habilitar espazos adaptados para mobilidade reducida, cartelería adaptada para persoas con autismo ou accións para recadar fondos para a Asociación Española contra o Cancro.